Pois son Raquel Espada. Pois o meu nome é Atenea García. É guai porque son como de repente nesta montaxe están montando dúas obras moi diferentes, partindo de puntos super diferentes tamén. E creo que é iso, que é un agasallo para todas. E acaso na casa de Paco e Maruxa non é? Como que estamos chegando a esas dúas caras moi fácil. Ou, bueno, que me está parecendo que se está dando de xeito natural. Tenta definir Galiza sen dicir pandeiro, pandeireta, gaita, pan. Tenta. Que se nota, sabes, que hai con unha enerxía grupal aí brutal, que... É unha viaxe, non? Por todo, física, vocalmente, despois xa a nivel actoral e de interpretación textual tamén, porque despois na de Roi sí que temos cada un personaxe, un arco. Limpala de feita, porque iso se que dá preguiza, limpala de feita, Logo traballar con peña como Anabel ou como Merce, que levan, ou como Lez, que levan toda a vida. Que eu ainda non nasera, elas estaban facendo teatro e iso é a leche. Bueno, para min é unha cousa moi bonita.